Os populares de Boiro amosáronse moi críticos coa xestión do goberno municipal tras ter coñecemento da renuncia a unha subvención autonómica de 10.000 euros para executar melloras no pabillón do Colexio Santa Baia. Acusan o Executivo de ter solicitado axudas para proxectos que non poden asumir por falla de fondos municipais, cun claro interese electoralista. É insolidario porque se usted é incapaz e só o fai de cara á galería, porque despois renuncia, é insolidario co resto dos concellos. Mire, cando un ten que ser responsable cando se pide unha subvención, ten que ter a parte que ten que poñer o concello e saber que se pode realizar a obra que está solicitando. Porque esa insolidaridade fai que outros concellos, con esos 10.000 euros, se solucionaban un problema. Mire, nós creemos que isto é parte da campaña electoral do ano das locales, non? É dicir, pideuse un montón de cousas sabendo que non había fondos propios para podelas executar. O primeiro exemplo é este. Ademais de denunciar a ausencia dun plan económico para xestionar os fondos municipais, os populares volven chamar a atención sobre o mal estado das instalacións deportivas por falla de mantemento. A oposición lle está dicindo que os pabillóns están mal. Ten 10.000 euros para facer unha obra de millora nun pabillón e vai e renuncia a ele. Onde van os cartos? Solo para sueldos hai cartos. Iso é o que ten que explicar o alcalde. Por que se renuncia a esta subvención e por que se pideu e agora se renuncia. Porque xa non está a señora Dores Torrado, era parte do acordo. E agora que xa hemos quitado do medio, xa renunciamos a eso. Iso é o que ten que explicar.